Bueno, boas tardes a todos e todas. Abrimos este pleno extraordinario do día de hoxe, 14 de xullo. O primer punto é a aprobación inicial dos orzamentos. Eu non estenderei moito na presentación dos mesmos, porque, como ben sabe, foi presentado aos grupos políticos, foi presentado aos medios de comunicación, está colgado na página web do Concello que foi a presentación desos orzamentos, a parte máis importante deles, e, polo tanto, considero máis axeitado que cada grupo dé a súa opinión sobre os mesmos. Eu tan solo decir, pois, un par de apuntes. Que nos consideramos uns presupuestos como propios, pero a vez creo que o que fixemos foi que todo o mundo poda ver tamén en eses presupuestos algo que consideren propios. Non vou a decir o 100%, porque seguramente a composición desta corporación, o mensaxe, o que querían os ciudadanos cando elexiron esta composición é que aquí ninguén tuvera o 100% do que é os seus obxectivos plasmados nun presuposto. Por iso o que intentamos foi que estes presupostos pois vislumbraran a posibilidade de que gran parte de o que se levou a este pleno pudera estar incluído en eles. Por lo tanto, eu si considero totalmente un presupuesto propio, porque todo o que aquí está aprobado é o que aprobou o pleno. E no pleno somos parte importante do mesmo, igual que considero que todos os grupos pois poden ver en estes presupuestos algo no que identificarse, a súa firma, a súa man, a súa proposta, é algo no que, sinceramente, pois os ciudadanos exixían a hora de presentados. Por lo demais, decir que creo que é realista e prudente no que é os ingresos dos mismos, que están feitos sobre as bases das liquidacións e os padróns fiscais do ano 2015, e cando falamos de gasto, pois simplemente decir que creo que, resumindo, o gasto de personal pois se queda en niveles do ano 2010, o que é o gasto corriente, pois ainda incrementándose por riba do 3%, se incrementa menos do que é o total do incremento presupuestario, que vai ao 6%, e gran parte desa subida ten que ver pois cos cartos que se adican a algunhas das cuestións que este pleno ten aprobado, como a ordenanza de inclusión social. E, por outra parte, pois que cando falamos de inversión, prácticamente pois estamos a falar de 900.000 euros de o que é a aportación municipal, o cual significa que volvemos a niveles do ano 2009, o cual os peores anos da crisis están superados no que é a aportación municipal ás inversións, que ao final van a cadar 3 millóns de euros, e pensar que no ano 2011 pois a aportación municipal chegou a ser tan solo de 34.000 euros de fondos propios para invertir. Por lo tanto, si vemos que este ano temos un aforro neto superior ao ano anterior, temos un aforro bruto superior ao ano anterior, reducimos a deuda en casi 15 puntos, e o que é o extracto de gastos e ingresos, pois recolle o que o pleno pensaba, en ingresos reducindo algúns, que casi no 5%, como era dos vehículos, en gastos, destinando a maior parte do que son as altas ao gasto social, considero que
son uns presupuestos nos que todo o mundo pode ver pois a súa firma, o seu reflejo, o seu empuxón, e non por elo pois pensar que son os dos demais, sino que creo que son os de todos. Así que os grupos que queiran intervir teñen a palabra. Señora Elordi. Perdón un momento, señor alcalde. Sí, diga. Quería disculpar ao meu compañeiro Antón Parada, porque este é un pleno importante, está fora do Estado español, porque saiban que non ven por que non pode. De acordo. Eu vou a pedir perdón porque o que debía facer o que vostede está facendo ahora son eu, porque se disculpou directamente co señor alcalde, efectivamente me dixo que iba a estar fora, entonces, perdón, o que dixo o señor Cobos, o señor Parada disculpou a súa presencia porque non está en estos momentos en disponibilidad de poder vir a este pleno. Señora Elordi, tenga palabra. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos. Yo voy a apoyar los presupuestos, pero me gustaría explicar un poco pues, en lo que me baso para apoyarlos. Según el informe de intervención, el presupuesto aparece nivelado en ingresos y gastos, es consistente con el plan de ajuste y valorado favorablemente por el Ministerio de Hacienda, y también es consistente con el plan orzamentario a medio plazo del Concello para el ejercicio 2016, 17 y 18. Y la estructura orzamentaria cumple con lo previsto en las órdenes del presupuesto de entidades locales. En segundo lugar, cuando leo las inversiones, me alegra mucho que aparezcan algunas de ellas en las que yo formaba parte del equipo del gobierno cuando nos comprometimos y luego no fuimos capaces de llevarlas a cabo. Debo dar las gracias a los vecinos por su paciencia, como por ejemplo los de las siguientes obras: la reposición del muro en la carretera de Briones, que llevaba muchísimo tiempo esperando, la adquisición de terrenos en Martín, también otra demanda que lleva mucho tiempo dilatada en el tiempo, la pavimentación de los caminos en Gran Grande, la accesibilidad de los cementerios municipales, la mejora de la seguridad vial en Friones, así como la ampliación de la red de saneamiento, la ampliación de canales del repetidor de San Alberto, que teníamos muchísimos problemas con gente que no recibía la señal, bueno, etcétera. Debo decir también que muchas obras formaban parte de acuerdos plenarios aprobados por unanimidad. Aparte, muchas subvenciones, pues como las de los clubes de fútbol, la fiesta de la Dorna, etcétera, dependen de que se apoye este presupuesto porque necesitan el dinero para hacer frente a sus gastos. Y digo también que aquí también hay que ser consecuente primero que con lo que pedimos, con lo que después se aprueba por unanimidad, y luego en el presupuesto nos apoya. Todos tenemos oído aquí reproches, yo los tengo oído, de incumplimientos, a veces con razón, pero cuando ya están en el papel, esos compromisos no debemos poner zancadillas. Tenemos que trabajar por el bien común. En mi opinión, creo que sería una equivocación grande no apoyar los presupuestos por parte de todos, porque debemos y tenemos que anteponer el interés de nuestros vecinos, que para eso nos votaron, a las siglas que cada uno de nosotros represente, o ninguna, como es el caso. Si no los aprobamos, muchos vecinos se quedarán sin las mejoras que sin duda merecen y que es nuestra obligación intentar conseguirlas. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora Elordi. Señora García. Boas tardes e moitas gracias. Ben, eu non vou a facer referencia este ano nos presupostos nin aos números e, por suposto, menos aos informes dos técnicos que todos os anos nos dan a garantía de que as cousas se fan ben. Vou simplemente facer un comentario político porque creo que é o que corresponde ante uns presupuestos que son distintos. En os anos que levaba aquí empezaba sempre nos presupuestos dicindo na miña exposición que os presupostos presentados polo equipo de goberno eran unha relación de gastos e pouco máis, e que ao largo do ano se iban cambiarse. Ben, con estes presupostos teño que dicir que se rompe esta tendencia que espero que sea non solamente para este ano, sino para os vindeiros anos que veñen. Con estes presupostos se demostra que, aínda ganando as eleccións, hai unha forma distinta de gobernar, señor alcalde. É dicir, que hai que ter en conta os outros representantes dos ciudadanos cando non se ten a maioría. É demostrar a sensibilidade suficiente para saber cambiar e ter en conta a aportación que fan os distintos grupos. Son uns presupuestos bastante máis sociais que os que foron. Se pensa, desde logo, nas partidas que a nós nos interesan máis na xente e máis nas circunstancias que nos toca vivir en esta época, que, e ao mellor en facer grandes obras, son grandes inauguracións.
porque as referencias que vou a facer eu non hai cintas para cortar, sin embargo, se teñen moi en conta demandas dos vecinos. O aumento da partida para gastos sociais pola ordenanza de inclusión firma un compromiso de ter en conta a asistencia de moitas familias que o necesitan. Este é un compromiso desta corporación, e digo corporación e non equipo de goberno con elas. Un dos puntos que nos fixo aprobar estes presupuestos, que se firmase públicamente cos presupuestos o aumento desta partida para apoiar a estas familias. Porque de pouco vale facer unha ordenanza ou facer, non sei, promesas, se non van acompañadas dun gasto suficiente para facerlle frente. A aprobación dunha partida para subvencionar o transporte escolar, aos centros de bachillerato e formación profesional, petición traída por IPDR 20.000 veces, aparte que tamén o puderon traer outros grupos, pero vou a falar simplemente de IPDR, pois é outra cousa que nos obriga a cumprir o compromiso cos rapaces e a aprobar estes presupuestos. Eu recordo que cantidad de veces que pusemos esta petición aquí, ou no contar como anécdota, unha concelleira, por non estar, sempre nos dicía é que, claro, se se fai esa proba a subvención, pois as familias que teñen recursos se aproveitan desto. Nós sempre dicíamos, as que nas teñen, por culpa dos que teñen, quedan sin axudas. Aquí vai firmado con unha partida o compromiso do equipo de goberno, que ao final é quen ten que executalos, de subvencionar este transporte. É outra das medidas que nos fixo apoiar estes presupuestos, porque non lo pediron os rapaces, o trouxemos moitísimas veces e por unha vez se cumple. Esperemos que quede para máis que os presupuestos deste ano. Outro dos compromisos é cos traballadores deste concello, señor alcalde. Eu que fui traballadora cando un goberno decidiu quitarnos a paga extra do 2012, pois non lle vou a contar o que pasou por miña cabeza. Entonces, con estes presupuestos se lle pode devolver esa parte da paga que ainda se lles debe, que delas, non é un premio, é de todos os traballadores. Pois ben, ese compromiso que a mí xa me pareceu que cando quitaron unha injusticia para os traballadores é outra das cousas que nos fan aprobar este presupuesto. E tamén me parece que é de unha sensibilidade de ter en conta de devolverle aos traballadores algo que des. Despois temos compromisos, por exemplo, co Carreira, non con Carreira, co Carreira. Un campo de fútbol, un equipo de fútbol que todos os veciños compraron os terrenos, traballaron, tiraron para diante. E de repente, pois, decidiron facer un convenio co Concello e vai reflexado nos presupuestos deste ano. Tamén é outro dos compromisos que ten IPDR ca xente do Carreira para aprobar estes presupuestos, porque están recollidos, porque queremos que se cumplan e que deixan realidade aquel convenio que firmaron. Falando desto, pois tamén o compromiso cos clubs de fútbol, que son necesarias as axudas para que empecen a funcionar. Eu non son unha forofora do fútbol, pero cando vou a Filteira vexo tantos equipos de nenos pequenos ali xogando, que se hai campos, que se hai non sei que, se hai non sei tanto, pois me convence de que cando hai persoas que están dispostas a perderse o tempo para estar con rapaces e de alguna forma meterles o gusanito do deporte no corpo, pois é outro dos compromisos que tendo falando algún deles con nós, que nos fai aprobar este presupuesto. Xa ve que non quero falar para nada de números, senón simplemente de motivos políticos, sociales e da xente de Ribeira que nos fan dar ao apoio. E que dicir das festas das parroquias, que están todas clamando como cando se clama pola agua de maio, e logo este ano non vamos a ter nada, e logo este ano non nos compran nada, non vos preocupedes, que vamos a aprobar os presupuestos, entonces teredes a partida que quedades. E iso tamén vai para unha gran asociación que nós necesitamos a foto nin a súa bandeira nin con eles, pero sabemos que necesitan a subvención se queren facer unha festa interés turístico que valga a pena. E tamén nos comprometemos que por iso están así. Hai moitísimas máis cosas pensando nas persoas deste Concello, pero ben, non me vou iniciar en eso. Simplemente decir que con estes presupuestos e usted recollendo como responsable do equipo de goberno as propostas que lle fixo o IPDR para distintos lugares e para distintas parroquias e incluso para as persoas,
está demostrando, como nós dixemos, que ainda ganando as eleccións hai formas distintas de gobernar. En este caso, no 2016, por unha vez, os presupuestos do Concello de Ribeira demostran que se pode gobernar de distinta forma, e máis tempo. Despois, falando un pouco das obras, vou poñer exemplo, pois, as obras en Deán, que como xa dixemos o día que se aprobaron inicialmente desde 80 tantos non se tocou nada, pois máis que justificado para apoiar os presupuestos. A de Lases, que tamén é traída, os distintos parques que se van a facer en distintos lugares, encarrega todo o que é a inversión ao lado daquele local social para urbanizar, entre comillas, por chamarle de alguna forma o espacio que está ali, en Castiñeiras. É dicir, hai moitas obras que son obras que foron pedidas aquí en pleno por IPDR e que veñen reflexadas na inversión. Quedan moitas tamén, señor alcalde, moitas das que trouxemos, pero bueno, isto é unha forma de iniciar unha maneira distinta de levar a cabo as inversións, facer as obras e pensar máis na xente. Queda moito. Por exemplo, nós xa lle dicimos aquí que nos gustaría acabar para o 2017 outro compromiso. É algo que as persoas que veñen moitas veces ao Concello non ten que ver cos presupuestos. Se queixan, non sei se con razón ou sin razón, pero vendo que se recauda un IBI que me parece, se non me equivoco, por non mirar no queixo de un 20 tantos por cento, 27, 28%, e o coste de personal é un 30%, pois temos que intentar, señor alcalde, e iso corte co apoio do IPDR, de que os veciños vexan que son atendidos con rapidez e eficacia, non perciben sempre. Eu creo que é algo que lle debemos aos veciños. Eficacia e rapidez, sobre todo en cuestións que lle poden repercutir incluso económicamente. Damoslle este marxen de confianza porque nos sentimos tamén protagonistas deste Concello e que esperemos que os presupuestos de 2017 os debatamos bastante antes que debatimos estos de 2016 e se usted cumple os compromisos que aquí nos presenta en papel e cumple os compromisos con IPDR que lle presente para 2017 porque xa digo, quedan moitos sin poder facer de frente solamente do que vai de mandato hasta este momento, pois volveremos a adquirir o noso compromiso cos electores, apoiar os presupuestos e tirar para adiante. Non queremos que sea un compromiso de un papel, senón que sea un compromiso de feitos e de realidades. E queremos que nos presupuestos de 2017 quede como se pido os cidadáns de Ribeira e que aprendamos entre todos que os presupuestos teñen que ser para servir os cidadáns, non servir os nossos cidadáns para quedar poder político. Nada máis, gracias. Gracias, señora García José, señor Chope. Sí. Buenas noches a todas y a todos. Desde el punto de vista del Grupo Municipal de Ciudadanos, ya adelantamos que nos vamos a abstener en estos presupuestos. Entendemos que han sido consensuados, entendemos que se ha intentado hacer unos presupuestos adecuados a la ciudadanía, pero desde nuestro punto de vista hay varias deficiencias, pero que no vamos a ser nosotros los que vayamos a ponernos en contra de que estos presupuestos vayan adelante. A lo largo del tiempo que nos queda, pues iremos valorando el buen cumplimiento de los mismos y si no es así, pues lo iremos denunciando. Muchas gracias, señor Chope. Señor Vilas, Gracias, señor alcalde. Boas tardes, compañeros de corporación e vecinos. En primeiro lugar, agradecer a presentación destes orzamentos 2016 e ao mesmo tempo resaltar a tardanza na presentación deste documento ao Pleno Municipal. Estamos no mes de xullo e estes presupostos deberían estar aprobados antes de terminar o 2015. Por lo que animamos ao equipo de goberno do Concello de Ribeira conscientes da importancia do orzamento municipal como instrumento para a adecuada xestión dos servicios municipais e para a actuación das distintas áreas administrativas e funcionais para que tras a aprobación destes presupostos se poñan a traballar para que os vindeiros orzamentos do 2017 se aproben dentro deste ano natural. Di na memoria
que a conxuntura actual necesita unha programación rigorosa e que os cidadáns reclaman maior acordo e consensos básicos entre os partidos. E que o 2016 require unha especial colaboración de todos os grupos desta corporación. Quería señalar aquí un apunte. Para poder analizar os orzamentos, señor alcalde, é necesario que vostede se acostumbre a entregar aos membros da corporación a liquidación dos orzamentos anteriores. Me refiro a liquidación partida a partida, que non é a súa obriga. Que clase de colaboración pide se oculta a información dos gastos realizados? Este presuposto está presentado de unha maneira que os orzamentos nivelan os gastos correntes e os extraordinarios. O Concello non ten ninguna capacidade de investimento por si mesmo. Vou me referir aos orzamentos. Abórdanse priorizando o gasto na área social, tan dañada durante este goberno do Partido Popular. Un incremento do 31,75% respecto ao ano 2015. É de esperar que cubra as necesidades dos vecinos afectados polos recortes, paro, desplazamentos, dependencia e discapacidade. Que as axudas teñen un seguimento adecuado, que cheguen ás familias realmente necesitadas, o que conseguiremos un aumento na calidade de vida de todos os vecinos. Ningún grupo debe arrogarse estes orzamentos, no seu carácter social. Si é máis social este orzamento que en anos anteriores algo terá que ver a composición desta corporación. E ningún grupo debe de pretender a súa consecución. É unha obra de todos que recolle o sentir da sociedade de Ribeira. O carácter inversor se basa na xestión de convocatorias de subvencións da Xunta e da Diputación da Coruña. En gastos de bens correntes e servicios, a subida do IBE débese ao goberno do señor Rajoy. Celebramos o incremento de máis de 100.000 euros en dependencia e quedamos á espera de quen corresponda da homologación entre dependencia e discapacidade. Sobre os residuos sólidos urbanos e a limpieza diaria e a minoración das consignacións cun aforro de máis de 200.000 euros, queremos sinalar aquí a nosa aposta por municipalizar este servicio, así como de augas e do alumeado, e a raíz das últimas noticias do servicio de monitorado, o que suporía, a noso entender, un incremento do ingreso corrente, non só reservado á recolleita selectiva de envases ou de cartón. A política orzamentaria do goberno do Estado actual tampouco está dando os seus frutos no camiño da recuperación económica, unha débeda pública que ronda o 99% do PIB, o que significa que debemos 1.050 euros por habitante. No noso Concello sae en 785,21 euros. Non sei se hai que sumalos ou cal é o importe acertado. No estado de ingresos correntos ao investimento sale 2.925.666 euros, que supón un 13,61%. O informe económico recoñece un exceso de ingresos desta cantidade, unha vez cubertos os gastos dos distintos servicios municipais, que di que destina a investimentos, supoñemos que no capítulo 6, cando no cuadro de financiamento das obras só aparecen 853.000 de fondos propios. O resto vendo outras administracións, da Xunta e Diputación, e 1 millón para préstamo. Na estimación de ingresos deste exercicio votamos de menos a repercusión do cobro do IBI dos anos 2012, 2013 e 2014, como consecuencia da regularización catastral realizada neste Concello, o que estimamos uns ingresos que suporán máis de 500.000 euros. A propósito, só 9 concellos da provincia están afectados por esta regularización cadastral. Sobre os recursos propios e a conservación das ordenanzas fiscais, nos gustaría incidir en que se debería facer unha revisión dos abonados da auga e saneamento, porque consideramos que nos sorprenderíamos coa clandestinidade de tomas e vertedorías a ríos e regatos, e incluso directamente á praia mar, como foron estes últimos vertidos na Darse, porque evitaríamos a actualización de precios permanente por parte da empresa Diario, e faríamos un favor ás persoas e tamén ao medio ambiente. Sobre os ingresos do ICIO, considero que serán millores que o ano anterior. Os 2 millóns de euros que nos deu o Estado, gobernado por o Partido Popular, derivados do proxecto Ribeira Atlántica, deben de ser solicitados reiteradamente.
ou acaso están paralizados porque falta documentación ou debido á actuación realizada na senda peatonal de Coroso a Riazor. Variación da que, por certo, non tivemos ocasión de ver o proxecto modificado e que atravesa dúas fincas particulares, en concreto a 415 e 414 do polígono 7. E non sabemos tamén se se compraron ditas fincas para facer esa execución dese traballo. Queremos volver a agradecer aquí no capítulo 9 de ingresos o plan de axuste e a axuda importante da Diputación para reducir nun 40% o endeudamento bancario e amortizar deudas. Ademais, do tipo de interés bancario non só é consecuencia da xestión, senón do tipo de interés marcado polo Euribor e o Banco Central Europeo. Nos gustaría que, no lugar de ensalzar a xestión do equipo de goberno na promoción do deporte e outros apartados, se destacase ao Concello e á Corporación Municipal. A achega de LOA en materia de emprego para xóvens non se reflicte ou descoñecemos a súa aportación neste eido. Sumando os programas 241, 241E e 241B, temos un coste para o fomento de empreo de 100.000 euros. Espero que dé conta vostede dos obxectivos acabados. A aportación ao eixo atlántico de 12.000 euros non nos parece acertada a frase según comunicación do ente. A postura de contribución á promoción do deporte no municipio aumenta un 8,48% para apoio a clubes. Pero aos clubes de xubilados se lle sube un 100% e ás asociacións culturales un 20%. Nos parece desproporcionado. E máis, se collemos como referencia o número de practicantes. Na área de gasto, punto 133. Nos gastos correntes da Policía Local, suxerimos revisar o custe de arrendamento da finca que alberga o Parque Disuasorio de Cristóbal Colón, debido ao seu escaso uso e disfrute. 135. Que foi das motos acuáticas e zodia con motor das que disponíamos anos atrás? De que forma de contrato estaban consignadas? 160 e 161. Actualización dos prezos do 2014, 2015 e 2016. Por que motivo? De momento, os custes de mantemento por parte de Diaco en bombeos e na EDAR son cero. No 162, dentro da consignación de créditos para a vixiancia do contrato de Urbasea, figura a contratación da empresa Lagares, o mismo no artículo 163. 171, crédito para a adquisición de maquinaria, 3 operarios adscritos. Por que motivo? E por que contratación de 2 meses dunha empresa de 60.000 euros? Podríamos contratar 5 personas durante todo o ano. Repita, por favor, que non entendí. No 171 hai un crédito para a adquisición de maquinaria e para 3 operarios adscritos. E, sin embargo, se fixo agora últimamente unha contratación por 2 meses para unha empresa para desbroces por 60.000 euros. Con eso, contrataríamos 5 personas durante todo o ano. No 211, fondo de contingencia. Por que motivo o fondo de contingencia? E queríamos tamén ver o plan de pensións aprobado 27 de 6 de 2015. No 312, servicio do UAF. Crea a partida de enerxía eléctrica e a dota de 7.000 euros. É toda a variación do ano 2015. A axuda da dependencia está coberta. A unidade de día aumenta 7.000. Os servicios de drogodependencias funcionan e atenden varios casos. Pero con respecto á inserción laboral, que resultados está obtendo? 241, viveiro de empresas. Queremos saber como vai, se funciona ou non, se hai actividade. No fomento de empleo se incrementa o personal un costo de 9.000 e aparece un convenio de empleabilidade con DELOA por un costo de 1.670. Pode ser o personal do viveiro de empresas este. Canto supón o coste para o Concello e cantos emprendedores se presentaron os seus proxectos. O orzamento di que o viveiro costa 33.500 euros. Sumando os programas 241, 241 e 241B, temos un coste para o fomento de empleo de 100.000. E queríamos
pedimos que nos den conta dos obxectivos acadados. Pode explicar o programa 249 ao que destina 42.200 euros. Canto é o coste da ocupación da zona de portes do mercadillo semanal? Cantos metros cuadrados de ocupación están autorizados? Por favor, deixe falar que habría que ten desplayarse, señor Vila, deixe se explaye. 9.33. Recolle o custo do aluguer do local de extensión agraria. Queríamos saber o motivo. Oficina agraria por parte. Que beneficio reporta ao Concello desta oficina? Non debería de ser a Xunta que lle pusera un local a disposición? Do mesmo xeito que Comisións Obreras, o CT a Crela, pagan local, agua, luz, basuras ou saneamento? Consideramos que debería. En que partida se consignan estes gastos e ingresos? Despois queremos aquí na gasto social. Ano 2015, acción social, 585.242 euros. Centro de Información da Muller, 68.800. Ano 2016, acción social, 675.997, incremento de 90.700 euros, un 15%. Subvencións de capital a entidades sin fin de lucro, 10.300. Que se lle vai a financiar? Que pasa con Cáritas? Desaparece do orzamento Cáritas. O Centro de Información da Muller se destinan 89.234 euros, un incremento de 9.000, un 13%. Temos 3.500 euros para estudios e 5.500 euros a personal. Algún día podría dar conta das accións do Centro de Información da Muller e a súa política para a defensa dos dereitos da muller, tal como prometeu en prensa no seu día. As estadísticas judiciais de Ribeira en violencia de xénero son escalofriantes. Sobre o programa de desenrolo xitano, temos algo que contar tamén, non aparece. Sobre a asistencia a persoas dependientes. Podemos saber cantas persoas... Quedalle moito? Non. Mas vai acabar. Podemos saber cantas persoas están sendo asistidas en este contrato de asistencia. Non se plantea a necesidade de aumentar as plazas no centro de día e de residencia para maiores. Supoño que seremos conscientes de que a maior parte da población supera xa ou está en edad avanzada e van a generar postos de traballo en este sector. Despois, tamén en educación, se aumenta 7.000 euros no conservatorio, disminuye a partida de colexios en 5.000. Se manteñen gastos en biblioteca, disminuye os gastos do museo e rebaixa 70.000 os gastos de cultura. Consideramos que a partida reina destes orzamentos vai a ser o Día da Flor, 134.500 euros. Señor Alcalde, por que a devolución dos impostos dos anos 2008 e 2009 é produto dunha inadecuada política orzamentaria e non é a devolución dos impostos no ano 2013? Polo de pronto, este Concello está suxeito a un plan de ajuste orzamentario, o cal tamén demostra as súas carencias por moito que repita a palabra en prudencia na estimación de ingresos. Canto icio leva devolto por unha burbulla creada por un ministro do Partido Popular. O orzamento realizado polo equipo de goberno ten que ser riguroso e respetuoso, tamén cos acordos plenarios, e así consideramos que faltan actuacións aprobadas por unanimidade. Porto da Covasa, aceras das Dúas Sidreiras, retirada do muro da Rúa Churriana ou a zona de ocio dos túneles Garica. A propósito, a Rúa Churriana non é un costo tan elevado como se decía, por 4.500 euros pode facerse. E tamén son de interés social presente. Sin máis, moitas gracias. Vamos a ver, señor Vila, eso xa era o día do exame. E vostede ten moitas preguntas todavía por facer. Mira, desde o día que lle presentaron o borrador hasta o día que ven o pleno, a súa aprobación transcurreu máis dun mes. Desde que lle presentei aos grupos todas o que era este presuposto, van alá 15 días. Se usted ten tantas dudas é que non estudiou
simplemente tiña que haber leído por unha parte ou preguntarlle ao señor alcalde ou preguntarlle ao señor interventor. E non tería vostede ninguna dúda. Porque, mire, se estudiara, e xa non me vou a meter en máis cousas, como aquí a xente de clubs de fútbol, claro que os jubilados suben o 100%. Sabe canto van a cobrar os clubs de jubilados? 5.000 euros. Sabe canto cobran os clubs de fútbol? 80.000. Entonces, por favor, poñamos as cousas no seu sitio. Porque hai un esforzo importante para deportistas individuales, para clubs de fútbol, para inversión. Aquí temos un club que gracias a él temos un campo máis e va a levar unha inversión de máis de 300.000 euros. Por lo tanto, cando decimos as cousas, que sepamos. Se usted divide a deuda do Concello 8.299.000 euros a plazo por 27.723 habitantes, non lle chega a 300 euros por habitante. Non sei cal é a calculadora que ten vostede para que lle dé o que lle dou. Pero divida usted e lle dá o que lle dá. Pero outra cousa é que a deuda que colleu este alcalde era do 54%. Estamos no 42%, no 59%, perdón. Estamos no 42%. Por lo tanto, hai algo importante. Os fondos propios para inversión, vou a decir que estamos en niveles do ano 2008. Porque o ano 2008, só de licencias urbanísticas, se según que vostede di, o Concello recaudaba 3 millóns de euros ou 4. E agora devolvemos cartos. E desde aquela nunca tuveramos 900.000 euros disponibles para fondos propios dentro da inversión. Por lo tanto, poñamos tamén as cousas no seu lugar, porque no ano 2011 había 34.000 euros de fondos propios para poder adicar a subvención, perdón, a inversións. E inversións é o capítulo 6 e o capítulo 7, aí ten que sumar, porque senón é difícil que lle den as contas. Mire, a deuda, evidentemente, hai unha deuda que é marcada polos intereses variables, pero a deuda do Concello, que se baixouse por acordo co Goberno Municipal de Ribeira, que as gestións que o señor alcalde, o interventor e o tesorero fixemos cas entidades bancarias, non por arte de birlicó. Somos clientes, non porque baixaran os intereses, que foi o que dixen vostedes. Os intereses baixaran, pero os acordos co Concello de Ribeira están moito máis alá do que as nosas cláusulas ou contratos ponían. Por lo tanto, os contratos foron novados e iso dá unha inversión, un aforro importante de 80.000 euros que podemos adicar a inversión. En canto aos desbrozes, unha cousa é no que un saca a concurso e outra por o que saca. Vostede que cantidad dixo? Porque hoxe se aprobou por 29.000 euros os desbrozes. Hoxe mismo, pero non son nin 50, nin 60. E se o sacamos é porque a maquinaria municipal pois está máis días, por estar xa fora da vida útil, reparándose, que desbrozando. E, polo tanto, tivemos que contratar fora. Pero esas son outras de realidades. Día da Flor. O Día da Flor non chega a 5.000 euros. Me parece que era ao rededor deso. Outra cousa é que todas as actividades que ademais yo explicaron, o día que yo explicaron, outra cousa que hai aí unha rata, ahora que se pon, o que lle explicou o señor interventor e o alcalde cando presentamos os presupuestos, que era que as subvencións que se daban ás comisión de festas este ano non se dan e se meten nunha partida que é esa de actividades que ven, que era a única que tiña o ano pasado, o Día da Flor, e por iso dá 135.000 euros. Se vostede, en vez de vir aquí sin a lección aprendida, pois fixera como fixo algún portavoz antes, oiga, eu vexo aquí unha errata, que ten que ser unha errata, porque senón eu non dou crédito a que gastedes tanto en Día da Flor. E se explicou, efectivamente, hai unha errata. Ten razón, é isto. Pero como vostede ve que a lección aprendida e quería pois marcar diferencias, marcas que quera usted, se quer facer todas esas obras que vostede di, eu, de acordo, pedimos máis deuda, ou dígame de onde saco os cartos, porque a min, Aladino, ese é para as películas. Aquí somos xente de carne e oso que ten que aplicar uns criterios nos ingresos, é dicir, subir os impuestos ou nos gastos. Eu podo subir os impuestos ou podo pedir máis deuda. E se vou aos gastos, digamos vostede, para facer o da muralla, ou de non sei que, non sei cantos, que saco. Se vostede fixera a proposta, ou verá estudiado como ha estudiado dos seus compañeiros. Ora, a mí vir a facer aquí politiquinha barata, o día do pleno, digo yo claramente, a mí non me gusta.
E se ten vostede que facer preguntas pagas, cando ten que facer. Aquí tense que manifestar sobre o presupuesto. E sobre eso non foi capaz de facer absolutamente nada que non foran preguntas. Ou críticas ou acertos. E cando un fai demasiadas preguntas simplemente é porque non ten estudiado e porque evidentemente non quer que este pleno, non o señor alcalde, que este pleno leve os méritos que ten que levar a hora de presentar os presupuestos como se están presentados. Señor Torres, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes, noites a todos. Bueno, eu non vou entrar a falar das ideas centrais deste orzamento porque son as mesmas dos anos anteriores. Mas, señor alcalde, o que non me parece xusto é que siga vostede dicindo, e vou ler textualmente, que o Concello de Ribeira deberá afrontar nos próximos anos as consecuencias negativas dunha inadecuada política orzamentaria do anterior goberno do Estado e reiterada ano a ano dende o exercicio 2008 hasta a final do seu mandato. Porque, señor alcalde, estamos no 2016 e seguen a dicir vostedes que a culpa é de Zapatero. Vostede sabe como a min, ou incluso mellor, señor alcalde, que non foi cosa dun só, porque son dous, o Zapatero Rajoy, o PSOE e o PP, que vostedes modificaron, rachando, por certo, o consenso constitucional, o artículo 135 da Constitución para pôr o pago da débeda por riba da necesidade da xente. Digo eu que algo terá que ver a política de austeridade dos gobernos do Partido Popular na Xunta e no Estado, os recortes do señor Rajoy e do señor Feijóo, en isto tamén. Isto eu xa lle dixen a vostede o ano pasado, porque o problema non é só negar a crisis, como fixo o señor Zapatero, senón tamén a maneira de enfrontala, como fixo o señor Rajoy. E o fixo, como vostede sabe, que é o Partido Popular, cos recortes, unha nefasta reforma laboral, coa LOMCE, cos recortes en políticas sociais, en dependencia, en sanidade, etc. Ben, mire, achegándonos máis a Galiza, vemos como nos últimos anos o emprego caeu un 12,4%, mentras que no resto do Estado o 6,7%. O paro medrou un 24% no Estado, e máis do doble en Galiza, o 51,5%. Somos a terceira comunidade que máis reduciu o personal educativo e a cuarta que máis recortou en sanidade. O crecemento foi en Galiza do 0,5%, mentras que no resto do Estado foi do 1,4%. Chegando así que de cada 5 asalariados son traballadores pobres, traballadores que teñen uns salarios que van dos 400 aos 800 euros. Isto é unha pobreza laboral que devén unha desigualdade e por iso hoxe sabemos, xa se sabe, xa se está estudiado, que a austeridade e os recortes non foi por cuestións económicas, senón que foi por política e por ideoloxía, concretamente, como ustedes saben, por unha ideoloxía neoliberal, ou seja, canto menos cousas sexan públicas, mellor. A crise degrada a situación das persoas máis precarias, afundindo aos que menos cobran, empuxándoos á borde da exclusión social. E eu casi lles preguntaría se de verdade queren vostedes que os 4 últimos anos do señor Rajoy e do señor Feijóo non teñan nada que ver con todo isto. Os veciños e veciñas de Ribeira sufrimos estas políticas como o resto dos veciños de Galicia e do Estado. Por iso, precisamos uns orzamentos máis sociais. Dispoñemos, neste ano, de 21.492.596,69 euros, que é un 6,8% máis do exercicio anterior. Pasando polo capítulo de ingresos, teño que dicir que hai nos impostos indirectos unha conxelación e unha bonificación que xa están previstas nas ordenanzas fiscais do ano 2016. O imposto de vehículos de tracción mecánica diminúen un 4,20%, que foi unha rebaixa aprobada no pleno. Como saben, hai bonificacións para os autos que teñen unha determinada idade e tal. Vou saltar algúns capítulos para non facer isto tan duro, e vou comentar, por exemplo, que no capítulo 3 das taxas e os prezos públicos, que son, pues, como ustedes saben, suministro, recolida de auga, o lixo, etc. Pois tamén hai un incremento maior, como os anos, non hai un incremento tan maior como os anos pasados,
e é como consecuencia da conxelación dos prezos das ordenanzas fiscais aprobadas en este pleno. Temos un problema, como ustedes saben, no capítulo 5, que son os ingresos patrimoniais, que deixamos de ingresar intereses porque o Estado nos debe 2 millóns de euros. Habrá que reclamarlos alguna vez, porque se for ao revés, xa nos estarían achuchando todos os días a nós. Ben, con respecto ás transferencias de capital, aquí hai un incremento realmente notable, porque aumentan un 82,10%. Isto é respecto ao ano 2015. Aquí están, como ustedes saben, os POS, os plans de Diputación, o Plan de Acción Social de Diputación. Bueno, este aumento é un reflexo de que hai un goberno na Diputación, que é un goberno composto polo Partido Socialista Obrero Español e polo BNG, que ten sensibilidade social, que foi que fixo este plan de acción social, e que é xusto no reparto dos fondos, e o fai sin clientelismo. Nós non somos un concello que este gobernando un coronario do BNG, un coronario do PSOE, sin embargo, os fondos nos chegan igual que se estuviéramos, que se fóramos. Isto é de valorar. Facendo un pequeno resumen dos ingresos, señor alcalde. Vostedes falan do principio de prudencia, xa teño comentado en outros anos que nós estamos de acordo con ese principio de prudencia. Pero, señor alcalde, quero pedirle aquí que renuncie expresamente a subida do tipo de gravamen do IBI. Vostede sabe que o señor interventor, presente, porque ten obligación, de recomenda que o pase do 0,4 aquí neste orzamento, ao 0,7. Vostede sabe que isto sería aumentar a presión fiscal sobre as familias castigadas xa por os recortes dos gobernos, Partido Popular da Xunta do Estado. E nós queremos que non sumemos outra carga máis, porque eu creo que a xente de Beira xa sabe ben o duro que é ter que pagar o imposto do IVA. Entón, pídele que non o pase do 0,4 ao 0,6, ainda que o interventor lle recomenda que o faga. Ben, chegamos aos gastos. Miren, nos gastos del persoal, pois claro, hai que devolver a paga aos empleados. É deles, que xa teña que haber sido antes, pero ben, faise, estamos de acordo, nos parece ben. Hai aquí non sei se dicir reparo do interventor que di que se incumpre o artigo 38.3 da Lei 2015 de Emprego Público de Galiza. Dice, eu fui buscar este artigo, non? E claro, aquí di os orzamentos reflexarán os créditos correspondentes a RPTs sen que poida existir ningún posto que non estea dotado presupuestariamente. Existen, entón, depois se vai de forma clara, postos destes orzamentos que non están dotados presupuestariamente. O interventor tamén cree necesario modificar as RPTs para clasificar e adecuar as funcións. Eu sei que, en fin, tocar as RPTs sempre é unha cousa delicada, pero se hai que facelo, señor alcalde, pois habrá que facelo, contará vostede con nos apoio para facelo da mellor maneira que se beneficioso para o Concello e para os traballadores. E aquí tamén, teño que dicirlo, a Xunta de Goberno dispón de 51.000 euros menos, que é un aforro que se producirá, e se dará porque vostedes non tiveron maioría absoluta. Ben, como resumen de gastos, podría decir que en estes orzamentos nos que intervimos, en estes orzamentos, en todos os que vamos a intervir, de alguma maneira, en estes máis que en outros, pero nos, señor alcalde, lembrarse que sempre recordamos que queríamos que foran uns orzamentos máis sociais. E estes de 2016 son os máis sociais de todos os que hemos recibido neste pleno, por lo menos desde que eu estou aquí, tamén para 4 anos. A mí me parece que non era tan difícil facer isto, señor alcalde, porque magóame un pouco que tuveran vostedes que perder a maioría absoluta para escoitar o clamor da xente, porque realmente pasamos, a xente de Ribeira e nós pasamos anos moi duros, e isto pudimos ter feito antes. Nós congratulámonos de que haxa unhas partidas que aumentan a emerxencia social, aumenta un 125%.
pasa de 40 a 90.000 euros. A axuda no fogar aumenta a 90.000 euros, 91.000 euros. Hai un aumento do 20% nas axudas á escolarización, dun 4,48% aos clubs deportivos, dun 130% a Dogna, que ben o merece, que é unha festa que traballa moi ben, é unha festa que dinamiza moito a economía desta cidade, é, na miña opinión, a mellor festa de Ribeira. Hai liñas para as asociacións culturais, hai nominativas para a Escola de Vela do Náutico, para a Careo, para a Asociación de Veciños de Carreira, que vai manter a SR4, para Renacer, para Ámbar, para Micos, para Faibén, para Creva, para accesibilidade de 100.000 euros, para UA, a unidade de día que tamén aumenta, e aumenta o CIN, o Centro de Atención a Mulleres, que pasa de 68 a 89.000 euros. E para nós, señor alcalde, e nos parece ben que sexa así, nos parece que este apartado merece unha atención especial, porque é un servicio que hai que reforzar, porque temos que lutar contra a violencia machista. Este pelo sempre foi sensible a ese problema, e a veces a sensibilidade tamén se mostra cando se aportan cartos para solucionar os problemas e para facer o que hai que facer, o traballo que hai que facer entre a sociedade. Por eso nos parece moi ben que aumentaran a axuda ao CIN. Depois hai cousas que non aparecían antes, por exemplo, e que xa, en fin, aparecen, e iso tamén nos parece ben, porque estamos xa en unha certa normalidade. A Feira do Libro, que se pon con 6.000 euros, creo que é a primeira vez que aparece no orçamento. O Museo do Grabado, que pasará a ser, como sabe, municipal. A aula CEMIT, que tamén aumenta, que, en fin, todos sabemos que é moi importante que a xente teña coñecemento de informática. Hai axudas para os deportistas individuais, que incrementase un 18,14%. Hai unha liña especial do Camiño de Tokio. Eu, como dixen antes, eu creo que isto podía ter o feito antes. Eu creo que o que lle faltou foi vontade política. E o único que cambiou desde aquelas é que vostede perdeu a maioría. Podía terse feito antes. Mire, hai un problema que é recurrente na sociedade ribeirense, que é o problema que a biblioteca. Este é un problema que xa chove sobre mollado. Xa sabe que nós somos parteiros de facer unha biblioteca nova, unha biblioteca central, pero a biblioteca que temos sofre falta de persoal. E iso fai que haxa problemas sempre cos horarios. E reclamamos unha solución e non a demos no orzamento. Señor alcalde, a biblioteca está dotada con 60.000 euros, con 62.000 euros, o mismo que o ano pasado. Saben que o ano anterior xubilaron unha persoa, falta persoal. Sin embargo, nós creíamos que debería ser unha prioridade en este orzamento poñer personal aí e non vemos que está igual que o ano pasado. E pode volver a haber problema cos horarios cando cheguen as vacacións, para rapazes que queren estudiar, que tal. Vostedes me dirán, que a biblioteca para promocionar a lectura non é para que vayan estudiar os estudiantes, pero que aquí temos que facer todo unha, porque é que temos, non temos máis. Non temos máis. Ojalá tivéramos moitos sitios onde os rapazes poderan estudiar, pero tamén hai xente que non pode estudiar nas súas casas, o mellor ten que ir a unha biblioteca, porque non ten actividades adecuadas, do ruído, en fin. É eso. Pero non lle vexo que sea unha prioridade, para nós sí que o é. Despois tamén quero dicir que hai unha certa minuciosidade, describen moi ben no orzamento, pois, en fin, tanto para fotocopiadora, tanto para tal, ben. Pero tamén hai sorpresas, señor alcalde. Eu sei que te comentei aquí algún ano que había sorpresas, porque eu botei unha conta por riba e eu me encontro con 750.000 euros, así por riba, do epígrafe de estudios e traballos técnicos. Non sabemos para que son esos cartos. Seguramente serán para algo, non digo que non serán, pero podíase desmenuzar un poquinho máis. Porque, por exemplo, hai 280.000 euros para deportes, para estudios e traballos técnicos. Turismo pasa de 500 euros para estudios e traballos técnicos a 25.000. O ano pasado, eu lle comentei isto, e vostede me dixo que era un epígrafe máis do orzamento. E eu o que lle pido é que haxa máis transparencia. É verdad que temos avanzado bastante na transparencia, pero ainda queda moito por fazer. Mire, dos investimentos reais, capítulo 6. Bueno, está claro que todo o mundo sabe que estes orzamentos un 70% dos investimentos se financian con recursos alleos, son o préstamo, ou a Diputación, ou a Xunta, ou, en fin. Mire, hai da Diputación 1.254.000 euros. Unha Diputación que está gobernada por dos partidos que non son o seu, o Partido Socialista Obrero Español e o BNG. Duplica o que aportaba a Diputación cando gobernaba o Partido Popular. O
Partido Popular, no ano 2015, cando gobernaba a Diputación, aportou 666.000 euros. E agora aportan 1.254.000. Sin embargo, a Xunta de Galiza, que en teoría é o goberno, vou dicilo así, amigo, pois só pon 153.000 euros, señor alcalde. E por iso tivemos nós que pedir un crédito de 600.000. Mire, no BNG, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, coincidimos, compartimos e propuxemos moitas das actuacións que propón o Grupo de Goberno no anexo de investimentos. Algúnas son máis queridas para nós, como é, por exemplo, as das parroquias de Carreira, verdad? Levábamos demandando tanto tempo. Agora ben, a experiencia neste Concello, na execución das obras, fai que debamos solicitar do equipo de goberno maior rigor no control da execución das obras. E por iso pedimos unha vez máis que extremen o control dos prazos, das calidades, que eviten, na medida do posible, as molestias aos cidadáns. Xa sabemos que sempre vai haber, pero que se eviten na medida do posible. Que se fagan programacións axeitadas en tempo e en forma. Porque, por exemplo, temos algunha obra hoxe en día, señor alcalde, como é a Rúa Galiza, que ainda temos macetóns ali no medio, que os coches non poden pasar, que a obra xa saliu fai moito tempo, que non se rematou, que nos pensamos que é fora de plazo. É certo que en este orzamento hai unha baixada moi importante do endeudamento. No ano 2015, o endeudamento do Concello era de 57,22, e agora estamos no 42,25. Xa o dixo vostede, pola negociación dos intereses, tamén polo PAI da Diputación, que é un crédito que ten unha parte para baixar a débeda. E despois, dicirlle xa, e xa vou rematando, señor alcalde, que temos problemas que nós consideramos problemas históricos desta cidade, que están agardando solución, mas que neste orzamento non a van a ter, porque sinceramente non están, señor alcalde. Na nosa opinión, Ribeira debe dar de prioridade a mellora do transporte público e colectivo, fronte ao vehículo privado. Neste sentido, señor alcalde, é clamorosa a demanda dunha estación de autobuses. Para nós é unha auténtica prioridade, que Ribeira actualmente carece dela. Mas tamén é preciso un plan que mellore as conexións entre as parroquias. E é urxente habilitar descontos para a xente xubilada, para desempregados, para o estudantado, porque iso tamén é política social. O autobús ten que ser accesible, o transporte público ten que ser accesible para todos os vecinos de Ribeira, porque senón, esa é unha maneira de invitálos a que collan o transporte privado, o coche. Sabe vostedes, sabe, señor alcalde, e o resto dos grupos tamén, que temos falado da modificación do PSOU. E pregunto, hai consignación en este orzamento para eso? Está nos estudios técnicos, e así digo, eu non sei se está, non o vim. Con respecto ao medio natural, gozamos en esta maravillosa cidade que temos, en Ribeira, de dos parques naturais, de non ser dos poucos concellos de Galiza que ten o único, exactamente, que ten o Parque Natural das Illas Atlánticas e o Parque Natural de Corrobedo. E hai que pôr un valor, e sempre o decimos, porque vamos a ver, desde que se fixo ese Parque Natural de Corrobedo, está realmente abandonado. Quer dizer, está pasable, pero está abandonado, porque leva moitos anos sin contar con documentos rectores, de xestión, que tanta falta fan os veciños para que poden empregar os seus terrenos. Neste sentido, é prioritario, pensamos nós, que os investimentos que se realicen no parque teñan como beneficiarios os propietarios dos terreos do interior do Parque Natural, para que vexan que o Parque Natural é un beneficio e non son unha restricción. Non pode ser o Parque Natural, señor alcalde, só para celebrar o Día do Medio Ambiente, que queda moi bonito, pero despois non se arranxan os problemas que ten. O goberno de Ribeira segue, na nosa opinión, sin ter unha política turística clara, definida, onde as accións que se fan son moi dispares. E iso lle resta eficace, porque está se levando a cabo unha política turística un pouco errática. Nós queremos que debería traballarse en facer que as persoas que nos visitan consuman e que fiquen no Concello, ao menos durante un día,
no canto de tratar de traer, a ver, tenemos moitos, pero depois non deixan canto, estou rematando, señor Carlos. Que non deixan aquí, que deixan moi pouco un baixo rendimento económico e social. En Ribeira segue sen contar, señor alcalde, coa histórica demanda de chan industrial, que tanta falta fai, que as empresas sentadas en Ribeira non teñen por que ampliar actividades fora do municipio para que outras novas podan desenvolver tamén aquí os seus proxectos creando emprego. O modelo de empresas é unha boa medida en este camiño que ten que ser completada e coordinada con moitas outras. Ademais, alén do chan industrial, o Concello de Ribeira segue sen contar cun plan de emprego, onde se detecten as eivas e as fortalezas que presenta a localidade, coas que corrixir a grande fuxida de mocidade cara ao exterior, cara a migración, e tamén para disminuir os niveles de desemprego, sobre todo da mocidade. Tamén lle vou dicir que debería haber máis incentivos para o comercio, e sobre todo para o pequeno comercio. Bueno, depois teño aquí uns pequenos incertidumes que estou rematar xe, que lle vou comentar. Mire, a mesa de penalización está dormida. Se fixo unha vez, se convocou e quedou dormida. O grupo de estudo dos museos, xa temos 4 museos. Hai que empezar a traballar con eles. Chegamos o verán, era unha oferta que podíamos ter perfectamente definida e estáse un pouco dispersa. Bueno, os desbrozos xa me lo aclararon aquí. Xa me aclararon, eu tamén o tiña aquí, porque este ano as ervas comen os camiños e nos parece que estaba o Concello moi inactivo. As cousas como son, entón, eu tiña de preguntar que vai pasar para o próximo ano, porque se a maquinaria está como vostede di, habrá que ir pensando en dar solución a isto, non? É que, se é posible que non sexa, pois darlle unha xente de fora, como sempre, non? Bueno, e das festas tamén o tiña que apuntar, pero parece que xa está, hai unha cantidade, eu puñer que parece que estaba sin asignar, pero bueno, xa me aclarou antes e xa está. Ben, señor alcalde, mire, eu lle reitero unha vez máis que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego está a disposición de arrimar o ombreiro nos temas clave da cidade de Ribeira. Estamos. Este é o primeiro ano dunha legislatura que ten mudado a rutina política do Concello de Ribeira porque os cidadáns quixeron que fose así co seu voto. Non deron maioría absoluta a ningún grupo político. Agora somos nós os que temos que ler a realidade da cidade e dar solucións aos problemas da veciñanza e non valen excusas porque despois de anos de recortes dos gobernos do señor Feijóo e do señor Rajoy son moitas as necesidades que requiren solucións urxentes porque son moitos os veciños que están a pasar realmente mal. Hai que solucionar os problemas dos veciños e das veciñas. Por iso, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non vai impedir que se leven a cabo políticas que consideramos que serán beneficiosas para a xente. O orzamento, este orzamento, ten algo de nós. Non son os nosos orzamentos, mas contribuímos a melloralos. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non pode dicir unha cousa e facer outra. Queremos ser coherentes e serios, por iso, como sempre dixemos, poñemos os intereses dos veciños por riba dos da nosa formación política e nos absteremos para que o orzamento vaya adiante. Mais nada e moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Cobas. Así moi rapidamente por algúns dos temas que deixou que vamos a ver, o gasto social. O gasto social, o ano anterior xa se subeu o 18%. Nos 4 anos da legislatura anterior se duplicou sobre o total do presupuesto. Ben, é verdade que este é o ano en que máis subimos o gasto social nun solo ano, derivado a un acordo plenario, pero que a participación do meu grupo é básica, teño que reconocer que é a ordenanza de inclusión social. Por lo tanto, digamos que as líneas nas que coincidimos non é que nos tuveran que levar para ese camiño. Xa estábamos en ese camiño, vostedes estaban, e ao final o que estamos é todos, pois, no lugar que nos gustaría seguramente estar. Por contestar yo do IBI, mentras eu sea alcalde, o IBI non se vai a tocar do 0,4. E intentarei que as tasas podan seguir, cando menos os impuestos municipales ou de vehículos baixando, porque temos lo alto con respecto a outros, e intentar que se conxene. Iso sempre cando o equilibrio económico-financiero deste Concello, a estabilidade, non este en risco. Senón, en caso contrario, propondría, porque durante o tempo que fun alcalde tuve que propoñer en algunha ocasión, que é subir o IPC, o mismo que nos suba. Pero a intención
a que creo que é tamén a que plasman vostedes é que estes 4 anos, o que son os impuestos que directamente proceden da nosa competencia, non só intentarei que se conceden, sino baixalos a este ano o 5%, xa se ve no que é o de vehículos. E con respecto a esa, digamos, ao que di o interventor de que incumplimos a lei non sei que no capítulo de personal. Vamos a ver. O que pon a lei é que todos os puestos que estén na RPT teñen que estar consignados. Pero eu teño que incumplir algunha das leis. Entonces, non é lógico que teñamos, por unha parte, cubrir presupostariamente eso, cando non os podo cubrir a hora de cubrir as plazas. Por qué? Porque non podo facer novos exámenes como impida a lei. É máis, se eu fixera esos exámenes e cubrir esas plazas, iba a incumplir outra lei máis, que sería o 1% da masa salarial, que tampouco podo. Por lo tanto, a lei di, oiga, usted na RPT ten que consignalos todos, pero por outra parte non me deixa consignalos. Lógicamente, eu busco o que é máis beneficioso para o concello, que é non consignalos e poder dedicar uns cartos que iban a estar parados directamente a outra xa actividade municipal. En canto ao que é estudio e traballos técnicos, eso digamos que é un pouco un caixón desastre en todas e cada unha das áreas de gasto. Pois aí vai desde ratización, o software do concello, contratos de basura, os monitores da piscina, e por eso suma os 750.000, porque ten un pouco de todas as asistencias técnicas que se podan estar dando en cada unha das áreas de gasto. En canto ao que é a Diputación, eu non lle vou a negar que eu estou agradecido á Diputación. Como lle vou a negar se eu precisamente era o concellal de Economía que lle deixou a Diputación sin 72 millóns que debían en cero é un remanente de cantidad de millóns. Por lo tanto, teñen cartos para repartir. O que si lle agradezco é que é verdad que Ribeira estaba traendo os mesmos cartos da Diputación, pero vía subvención nominativa. Poño o exemplo, por exemplo, da apertura do cementerio a Cristóbal Colón, que foi como a nominativa, e agora eu lle agradezco á Diputación, e non podo decir outra cousa, cada vez que podo digo, de que o fagamos a través de plans. É dicir, o que nós lle chamamos o DTC, agora lle chaman o PAS, pero é o mismo. O PAI xa o fixemos tamén. E si é verdad que hai outra serie de gastos que se están incluindo dentro do que son subvencións, digamos, de concurrencia competitiva. Eu creo que os concellos, só vendo a inversión que temos gracias á Diputación, non é para criticala, sino todo o contrario. Pero dito unha cousa, a Diputación tamén non se olvide que dos 4 millóns e pico que recaudamos do IBI leva o 5%. O mismo podemos decir de a agua e de outras cousas. É dicir, a Diputación tamén, os seus ingresos, teñen que ver moito ca aportación dos concellos, non? Por lo tanto, é dicir, a Diputación nos devolve un pouco o esforzo que os concellos facemos en moitas ocasións para que teñan eses presupuestos tan saneados. A biblioteca, con eso vou rematar, simplemente lle digo casi a miña entrevista que tuve en Telesones e casi non lle explicaba, porque vostede casi me va a decir o mismo que eu lle dixen a todo o cidadano. Biblioteca, o día de mañán, empeza precisamente o horario de verán, que é diferente durante os 15 primeiros días de estes 15 últimos días de xullo, porque incluye adorna outra serie de cousas donde non vai vir e despois, posteriormente, xa o horario casi continuo é no mes de agosto e no mes seguinte. O incremento deses cartos, que foi a Properdir, me parece, que é unha empresa de economía social dependente de Amigos, van dentro deses gastos precisamente de estudios e traballos técnicos. E con respecto ao Plan Xeral de Ordenación Urbana, aquí sabe que por unha parte había unha cuantía que ven incorporada de remanentes, porque moitos dos cartos, cando se falou de, oiga, que disminuyen 5.000 euros ou non sei que colexios, por exemplo, a me decir que dentro da liquidación, pois se incorporaron cartos, entre eles precisamente estes do Plan Xeral. E con respecto ao turismo, estamos facendo un plan estratégico de turismo, espero que o acaben si este mes ou cando máximo en agosto, por cual llevou a dar a razón, eu creo que diversificamos demasiado o que era a nosa aposta, e ao final apostábamos por tanto que nunca supemos apostar
por lo que realmente Ribeira ten de diferencial, que é a gastronomía, é o primer puerto de pesca fresca de Europa e, por outra parte, o ambiental. Eu espero que o plan estratégico por ali vaya. E con respecto ao Parque Natural, por eso eu digo que o outro día na entrevista, eu, cando teño que defender os intereses de Ribeira, pois intento facelo independientemente de quen lle teña un caso determinado que exigir responsabilidades. Eu creo que aquí hai dúas cuestións que fai moitos anos que tiñan que estar feitas. O plan de ordenación do Parque Natural, o plan de xestión ou plan de usos, ou como lle queran chamar, e, por outra parte, o mismo de portos. Agora teñeno de novo en estudio, espero que este mismo ano pois podan aprobar, pero non é de recibo que 30 anos despois da autonomía, que os propietarios o parque pois non podan ir co trator ou non podan ampliar a súa vivenda, non podan tal, pero a vez que non saquen un solo recurso do parque, que non se poda facer turismo rural, que non se busque unha zona para aparcar, que non podan facer unha ruta de cabalos, etc. Por lo tanto, comparto totalmente o que di vostede. Con eso remato e dou a palabra á señora. Señor alcalde, perdón, falta da estación de autobuses, non me dixo nada. A estación de autobuses, digo yo ahora ben fácil, a estación de autobuses espero que a última proposta sea aprobada precisamente por Portos. Portos, o que me dixo, sabe que temos un par de conflitos, unha é a estación de autobuses actual, eso non lo iban a ceder, o Sergas dixo que ali tiñan un centro de saúde, que polo tanto que non nos lo cederan por ahora, temos o mercado actual que tamén temos un conflito, e depois os lugares onde queremos que o Concello teña competencia. O compromiso do director de Portos é que contratou, neste caso tamén unha asistencia técnica, para que o plan de usos de Ribeira, o que salía no seu momento aprobado polo Concello, que sea reformado para incluir precisamente estas cuestións, que nos podan ceder toda a área onde está a estación de autobuses actual, que o actual mercado volva a máis do Concello, e que o lugar onde agora están os rederos que pudera servir para ese novo lugar de estación de autobuses. Por lo tanto, espero que sea unha realidade este ano. Se non é así, me reunirei con todos os grupos para que entre todos intentemos consensuar ou buscar o lugar que mellor lle parezca a todos. E dito eso, señora Pouso, que la palabra. Gracias, señor alcalde. Moi boas noites a todos e a todas. Ben, estamos aprobando un orzamento. Efectivamente, facían aquí unha crítica pola tardanza dos mesmos. E ben é certo que por parte deste goberno, neste ayuntamiento, si houve ese contacto con distintos grupos municipales buscando, efectivamente, pois a súa conformidade cos mesmos, porque sabemos que, dada a situación que temos nesta corporación de minoría, pois non era cuestión de traer uns orzamentos sin saber que os mesmos iban a seguir adiante. Eu, despois de escoitar as distintas intervencións por parte dos grupos, quero pois agradecer aqueles que se posicionaron a favor de apoiar estos presupuestos e tamén, polo menos, agradecer en certa maneira aqueles que se non os van a aprobar, polo menos non se van a dedicar a poñer paus sobre a roda e a impedir que se materialicen investimentos e que se sigan prestando servicios e se sigan mantendo en funcionamento os servicios no Concello de Ribeira. É unha responsabilidade de calquera concelleiro que forme parte desta corporación responder ante os veciños de que esa confianza que lle foi otorgada no seu momento nas urnas, pois hai que corresponder e estamos aquí para buscar solucións aos problemas dos veciños. Ben, dito isto, o orzamento ascende en máis de un 6% con respecto ao ano anterior, ascende a 21.492.596 euros. Se fixeron aquí por parte das distintas intervencións, se facía constar que eran uns orzamentos que tiñan un marcado carácter social. E eu quero resaltar que estes orzamentos, aparte de incrementarse na cuantía, de que siguen sendo, pois efectivamente, como é a forma de traballar de un grupo responsable, uns orzamentos que son prudentes e son realistas na súa elaboración, porque partimos en ese momento de traballo que a información que tiñamos disponible, bueno, pois que
con recursos que efectivamente sabemos que se van a materializar. Nunca nos gustou facer castillos no aire sin ter, digamos, un sostén estable e forte para que despois non encontrarnos, intentar evitar encontrarnos con situacións desagradables. Son uns orzamentos que presentan unha estabilidade orzamentaria. Estamos en este momento cunha situación de superávit. Eu creo que algo a valorar. Aquí se facía intervencións por parte de algún voceiro de Cindo, bueno, pues que estaba en contra desas medidas de que cumplan as normas de estabilidade orzamentaria. Eu creo que non hai nada máis seguro que ter uns orzamentos que cumplen ca normativa vixente, porque se queremos ser donos das propias decisións que adotemos, se queremos non ter que andar pedindo permiso a ese órgano de tutela cando un incluye en incumprimentos das redes económicas, temos que ter, evidentemente, os deberes feitos e cumprido o que nos marca a normativa. Facíase constar aquí, por parte do señor alcalde, que reducimos ese endeudamento local, que temos máis remanente de tesorería con respecto que tiñamos no ano anterior, que se rebaixa esa anualidade teórica de amortización, que temos un aforro bruto positivo que conseguimos este ano incrementar a cuantía do mesmo, cumprimos a regla de gasto, e todo isto son datos que, ainda que parezcan simplemente datos técnicos, son datos importantes para poder facer realidad a este documento que hoxe temos aquí. Por parte do señor Vilas, planteaba un montón de dudas na súa intervención. Señor Vilas, eu decía yo, señor alcalde, xa no seu momento, que sabe que aquí sempre tuvo a porta aberta e sempre tuvo personal disposto a aclararlle todas as dudas que se plantean, pero vostede plantea moitas dudas, fai críticas, pero, señor Vilas, non presenta en ningún momento que a vostede se lle chamou e se lle solicitou, ni en ningún momento presentou un orzamento alternativo. Nin hoxe aquí explica a súa proposta alternativa. Será que non o ten. Eu lamento de verdade que xa despois de ter percorrido máis de un ano de legislatura, señor Vilas, vostede todavía siga tendo un gran descoñecemento de temas municipais. Vostede falaba aquí desos locales que teñen os sindicatos, dese local que está ocupando extensión agraria, e eu creo que vostede se perdeu por o camiño de que había un compromiso de cando se tirou o antigo mercado municipal e houve un compromiso por parte do equipo de goberno de a todas estas entidades seguir proporcionándolle ese local no que desenvolvían o seu traballo. Quero pensar que o Partido Socialista non estará en contra de que se lle teñan facilitado os locales tal como viñan disfrutando no antigo mercado municipal, nin a UGT, nin a Comisión Sobreiras, nin que este en contra dese local que se lle cedeu a Creva ou que temos cedido a outras entidades, como pode ser Amigos, con eses pisos que se lle cederon ou no seu momento cando se cedeu o local para as instalacións, ou mesmo esa cesión que se fixo a favor de AMA. Supoño que verán vostedes aquí que hai unha política social que está perfectamente clara en todas estas actuacións que se levaron a cabo xa con anterioridade a que este grupo político estuvese en minoría en este concello. Señor Vilas, facía vostede tamén referencia a que se interesaba por eses obxectivos que se acadan en emprego, por eses obxectivos de inserción laboral de personal da unidade de atención domiciliaria, por ese número de dependientes que están sendo atendidos. Pero eu quero pensar que vostede, despois de haber estado nas oficinas de servicio social recabando información, pois que seguramente, a mellor non lle quedou suficientemente claro, e é conveniente que volva a acercarse ou pida información á delegada da área correspondiente, que sí que lle facilitará esa información. Pero debería vostede estar sabedor que se incrementou moi considerablemente esa atención a persoas dependientes. E que se incrementaron tamén todas as partidas
como ben xa decía aquí tamén o señor alcalde e se facía constar por parte de outros voceiros, pois todas as partidas destinadas a servizos sociales que van a supoñer, bueno, pois esa atención ás persoas que están, digamos, que nunha maior dificultade. Eu quero pensar que ningún de vostedes que se absteñen, ou que incluso a mellor non sei se van a votar en contra destes orzamentos, quero pensar que ninguén de vostedes está en contra do que recollen estes orzamentos, que non están en contra de todas estas compendios de obras que se recollen aquí, porque temos obras en distintas áreas. Temos en infraestructura, en vías de comunicación, en aceras para mellorar a seguridade vial. Temos obras en deportes, facía referencia a señora García Cose a ese investimento que está previsto no campo de fútbol de carreira, aparte de outras actuacións inversoras tamén na área de deportes. Temos inversións nos centros educativos dentro desas competencias que ten que asumir o Concello. Temos inversións en moitas outros ámbitos, como pode ser, que decía a señora Lordui, nese repetidor de TTT, polos novos canales, polo cambio dos canales de televisión que hubo últimamente e que é necesario, digamos, que adaptar ese equipamento. E se recolle nese plan de inversión, algo moi demandado tamén unanimemente neste pleno, como ese plan de accesibilidade, actuacións para ese plan de accesibilidade. Señor Vila, se recolle en este presupuesto unha demanda en concreto que presentou o Partido Socialista, unha das demandas, pois se recolle máis, pero unha delas, esas aceras na rúa Fernández Bermúdez, alcalde Fernández Bermúdez, señor Vilas, entonces eu, permítame que lle diga que non son capaz de entender a crítica que vostede fixo aquí ou todas estas dúbidas que plantexan. Porque se vostedes se queren facer os abandeirados desas políticas sociais, se queren facer os abandeirados de preocuparse polos veciños, me imagino que non se pode nuns plenos estar presentando unhas demandas e logo en outros, cando se veñen, digamos que a poñerlle as cuantías a esas demandas e a contemplarlos no documento que vai a facer viable que se leven adiante e que logo se posicionen en contra. Mire, facían tamén referencia aquí de que votaban de menos máis investimento da Xunta de Galicia, que nese plan de inversións consideran escasa cuantía que aporta a Xunta de Galicia. Recentemente, o alcalde vai de firmar un convenio con unha importante actuación en red de saneamento que vai a afectar, en este caso, a parroquia Tolbeira. Se vostedes ven este plan de investimentos que temos aquí, non está aquí reflexado, é unha inversión no que o Concello se compromete a poñer a disposición da Xunta de Galicia, pero é unha inversión feita directamente e íntegramente pola Xunta de Galicia. Vimos recentemente de ver como se aprobaron investimentos de preto de 600.000 euros nos centros educativos do noso municipio. Supoño que vostedes eso se les pasa por alto. Non quero pensar que sean vostedes malintencionados e facer unha crítica simplemente política para intentar embarrar cando realmente non hai barro no camiño, sino que o compromiso da Xunta do Concello de Ribeira está claro. Está claro porque o vimos aí cando xa no seu momento se aumentaron esas plazas de batería, se fixo esa ampliación da batería. E falaba vostede, señor Covas, desos recortes en educación e en sanidade. E se vostede analiza fríamente e é capaz un pouco de olvidármonos aquí das siglas que temos e podemos ver que nos centros educativos en Ribeira hoxe temos máis rapaces estudiando ese segundo idioma, ese terceiro idioma que é inglés, porque temos os centros plurilingües. Usted pode ver en este momento como nos nosos centros educativos temos máis plazas de comedores escolares das que tiñamos cando no 2009 retomou o goberno o Partido Popular. Vostedes lle chaman recortes, nós lle chamamos, hubo que priorizar en gastos, pero desde logo que o que é servicios, máis ciclos formativos, máis plazas de comedores escolares, máis inversión nos centros, máis centros plurilingües, co cual eu creo que temos que ser un pouquiño xustos e un pouquiño obxectivos. Hai un importante investimento feito ao longo destes últimos anos con esas actuacións en saneamento,
con esa poción na lonxa municipal. Por lo tanto, eu creo que é unha cuestión menor que esas subvencións, esas pequeniñas aportacións que queden aquí, é unha cuestión menor frente a esas inversións que se efectúan directamente, que se realizan directamente pola comunidade autónoma. E, señor Vilas, falaba vostede de que non está de acordo con esa devolución de ingresos aos veciños. Mire, o imposto de construcións, despois de haber pasado unhas cuantías en este ayuntamiento, de terse recaudado unhas cuantías que temos chegado ata os 4 millóns de euros, que se di moi pronto, pero foron cuantías moi importantes. Sabe vostede que o imposto de construcións en este ayuntamiento se recauda en régimen de autoliquidación. Cal era o objetivo e cal é o objetivo de establecer ese mecanismo de autoliquidación? É de que teñan que liquidar un imposto no momento que o solicitan e evitar así que estas empresas foráneas viñeran, pediran a licencia, empezaran a construción sin pagar e puderan desaparecer do mapa, quedando o diñeiro sin ingresar nas arcas municipais. E se conseguiu efectivamente que por este sistema que se estableciu de autoliquidación, pois se recaudaba no momento que se solicitaban as licencias. Que pasou? Que cando todo o mundo da construción se veu abaixo, esta xente que empezou a renunciar a levar adiante esas obras para as que tiñan solicitado a licencia, empezaron a reclamar as devolucións. Hubo empresas que aguantaron moito tempo sin reclamar os impostos, esperando aínda que as circunstancias de economía melloraran, pero houbo quen aínda, o ano pasado e no ano anterior, todavía estaban solicitando a devolución dos ingresos que habían abonado polas licencias, renunciando xa en ese momento que fan esa solicitude a construir os edificios que tiñan previsto. Mire, preguntaba, señor Vilas, se podería dar conta do Centro de Información, das actividades que se fan no Centro de Información á Muller. Sabe vostede que se dá asesoría legal ás mulleres que pasan por situacións de maltrato, de violencia de xénero, que se fai labor de acompañamento e que se fai unha importante labor. Alégrome de que o señor Covas o poña en valor. Vimos de aprobar esta mesma semana no Parlamento de Galicia unha modificación legislativa, hai que decirlo todo, a instancia do Bloque Nacionalista Galego modificouse un artículo da Lei de Igualdade que efectivamente todas esas mulleres que pasen por unha situación de violencia podan acceder en calquera momento do ano a esas axudas sin ter que pasar antes por outras axudas puente e, digamos, ter a convocatoria aberta ao longo de todo o ano. Chama a atención, señor Vilas, que vostede, xusto neste pleno, faga esta pregunta, porque, curiosamente, no Parlamento de Galicia, o seu grupo, lamentablemente, foi o único grupo que non apoiou esa modificación legislativa, o cual a mí me fai dubidar moitas veces que ese compromiso que vostedes din ter e esa sensibilidade con o trato a muller e as situacións de violencia que podan sufrir as mulleres despois, na hora de acometer accións, pois, lamentablemente, non se reflexe con accións en positivo. Mais nada, eu espero que con estes orzamentos, sabendo que todavía van a quedar accións demandadas polos veciños, sobre todo en actuacións de investimento, pendientes de que se acometan no futuro, eu espero que podamos dar cobertura a esas demandas máis necesarias para atender aos vecinos. Mais nada, moitas gracias. Se algún grupo desea puntualizar, pois, sendo así, simplemente lle vou a decir que mañán mesmo vamos xa a solicitar a amortización anticipada de unha operación de préstamo con cargo ao PAI de 162.000 euros, co cual a carga financiera do Concello vai ser reducida. E, por outra parte, comunicarlle que, ainda que non ven en presupuestos, xa temos o que é o plan adicional do DTC de 93, que en este caso é para facer dúas rúas, en concreto por casi 50.000 euros, 49.932,54, que son as rúas Biontra e Insua, que xa
levan tempo, como saben, dentro do plan complementario, que son, digamos, as que están pois na Avenida da Coruña, as dúas que dan ao paseo marítimo, e decirle que tamén dentro das subvencións que esperamos recibir da Xunta está o acabar o plan urbe, que son as aceras que comenzamos en Padín hasta chegar a onde está pois a Casa Fontao, e tamén con cargo a Consellería de Estradas, de Infraestructuras, pois o que é finalizar as beiras boas de Oleiros. Eu creo que esas obras, a lo menos, van a completar o cuadro de investimentos que teñen vostedes no seu poder. Entonces, non sendo necesaria unha nova intervención, pois vamos a pasar á votación. Según a proposta da alcaldía, votos a favor da mesma. Son 9, 2, 11, en contra, abstencións, 9, entonces queda aprobado por maioría. Eu lle dou as gracias a todos os grupos, como fixo a nosa portavoz, porque independiente de súa posición, creo que é a primeira vez na historia de Ribeira que os presupostos da cidade non teñen ningún voto en contra. Por lo tanto, creo que é un mérito de todos os presentes. Dito eso, pasamos ao punto segundo, que é a clasificación das ofertas e requerimiento de documentación para a adjudicación do contrato de servicios, masaxes, socorrismo, conserxería, monitorado de actividades dirixidas, asesoramentos a la fines, dinamización das pistas de pádel e coordinación dos servicios de monitorado do Complexo Deportivo A Figueira. Como sabe, aquí aprobouse o que era pois unha oferta, neste caso, uns pliegos para facer a concesión deste servicio. A mesa de contratación se reuneu e a mesa de contratación, pois, o que lle propón a este pleno é excluir a licitación a empresa Serviplus Total SL, porque inclueu no sobre B cuestións que só poden ser incluídas dentro do sobre C, por lo tanto, digamos, se poñen nunha situación, en este caso, de prevalencia que non entraba dentro das consideracións do pliego. O segundo, de conformidade e clasificar por orden decrecente de valoración o que é a licitación, asiña servicios deportivos con 132,20 puntos, Esproade con 124 e a Villarda con 122,20. E, por tanto, o punto terceiro é requerir a asiña servicios deportivos, que é o licitador que quedou clasificado en primer lugar, dentro do plazo de 10 días hábiles, por toda esa documentación justificativa que exige a lei e que exige o pleno. Entón, os grupos que queiran intervir teñen a palabra. Señora Elorri. Gracias, señor alcalde. Yo cuando llegué me entregaron este informe del secretario y lo que nos dice aquí es que no debemos votar en contra de lo que usted propone por las consecuencias que debe dar. Y el señor secretario sí que sabe y que yo voy a apoyarlo. Bueno, independiente de eso que yo dou totalmente a razón, cada persoa e cada grupo é responsable, en todo caso, da súa vida. O resto dos grupos que queira falar, señora García Cosima. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, cando se leo o da xestión do personal que traballa na piscina, e en aquel momento tamén con informes técnicos e de situación era imposible contratar os que ali estaban traballando porque non permitían ampliar o personal dependente deste concello. E no caso de que se pudera conseguir alguna forma de contratalos, pois tendría que salir a concurso ou tendría que haber oposicións e moitos deles seguramente perderían seu posto de traballo. Eu a veces, señor alcaldes, non sei, digo que son vello ou algo así, pois pois mal aos traballadores. E a verdade é que realmente, como é un servicio que non falo por outras persoas, senón que falo de que eu vexo e vivo con eles, e teñen un bo facer, e ademais de que teñen un bo facer, vamos a ver en Río, o sea, non o digo eu solamente, senón que se está comprobando, pois puse mal ao deles porque había moitos que perderían seu posto de traballo. E efectivamente, como concellar de PDR,
apostei polo servicio e a contratación dun servicio dunha empresa privada cando salir a concurso para xestionar isto, a garantía de que os precios, funcionamento, etcétera, iba a seguir estando gestionado polo Concello dicindo o que ten que facer. Bueno, pois despois de 20 anos, máis ingenio todavía, porque como votei a favor, pois ahora o que gana o informe dos técnicos que recoñece que estaban feitos, porque os fan os técnicos e comprobar que cumplan as bases que saleron nese pliego, pois resulta que se lle concede unha empresa. Unha empresa que realmente non tiña nada que ver, pero moitos dos traballadores que están ali sabían por compañeiros referencias. Busco referencias, é unha empresa que nos sitios que está, e sobre todo no Concello de Cee, a alcaldesa e o PP, que os datos de voto a favor. Es de Guadalcanal. Claro. Las últimas. Bueno, non sabía. Aquí pon que, bueno, pois o conflito que ten os traballadores, é verdad que non é por un concurso, sino que lle comprou a concesión a Coapés, logo non sei que pasou, non lle chegan os cartos, non lle é rentable, e os perjudicados son os traballadores, que é o que me preocupa a mí. O sea, a mí me preocupa o Concello, o gestionar ben seus recursos, pero tamén me preocupan os traballadores. Entonces, é unha comisión informativa, así de claro, queda claro para todo o mundo, votei en pedir que quedara encima da mesa e votar, se non votaría en contra desta concesión, pero vuelve a ingenuidade despois de 20 anos. Se me dice, por escrito, la adopción dun acordo contrario a la mesa de contratación sin suficiente motivación técnica de acuerdo con los criterios establecidos en el pliego, auténtica ley de contrato devendrá en la nulidad de pleno derecho de la adopción del acuerdo voluntario por inobservancia del procedimiento legalmente establecido, artículo tal. Responsabilidad en la que pueden incurrir los miembros de la corporación que a sabiendas, sabiendas de pánico, respalden el citado acuerdo sin suficiente motivación en contra del criterio de la mesa de contratación. A motivación do IPDR e a mala gestión do trato cos traballadores. E claro, o imperativo legal hasta ese. Gracias, señora García, por explicar un pouco non iba a facer uso do informe hasta, digamos, o que era ao final, como teñen vostedes, simplemente decir que no momento que o Pleno opta por ir por unha vía concesional, a partir de aí, ese é un procedimento arreglado, que temos que ir cumplindo a lei paso a paso, porque esa lei marca un tribunal, marca un equipo técnico que fai unhas valoracións, se propoñen, esas valoracións do equipo técnico veñen ao Pleno. O Pleno pode facer dúas cousas, pero só dúas, ou dar a razón ao que di a mesa de contratación ou motivar sobre o mismo pliego que se levou ao concurso ou porque non lle dá a esa empresa e lle dá a segunda ou a terceira. É dicir, o Pleno ten a competencia porque non participou na mesa de contratación motivadamente, decir, oiga, eu vexo que puntúan isto, e que non debían facer e debían de puntuar a esta outra. Por lo tanto, o informe da mesa de contratación é que non lle den a número 1, que lle den a 2, a 3, a que sea. Esas son, entendo eu, as posturas que ten. O resto, pois, pode levar a un problema ao ayuntamiento. Este asunto saben que o podíamos levar directamente por Xunta Local de Goberno, o que pasa que o único que cambiaría con respecto a ahora sería o plazo, é dicir, sería un plazo menor no que traballaría a empresa. Se truxo a pleno e, por lo tanto, se segueu o camino da aprobación plenaria. A partir de aí, o que unha vez que saleu mayoritariamente, o que entendo eu que debemos é cumplir a lei. Eu entendo o resto dos grupos que no seu momento xa non quixeron que se chegara a este procedimiento, que non este de acordo con ele. Pero, en todo caso, todo o que suporía perder unha votación de o que supón iba a decir o mandato, non é o mandato, pero o disposto pola mesa de contratación, pois podía levar unha responsabilidade personal de aquel que hubiera votado en contra desto e sobre todo do Concello, porque, lógicamente, a empresa cunha mesa de contratación di que é a mellor en precio e en consideracións técnicas, se non acaba ganando o que é o concurso, o normal é que demande o ayuntamiento, non? Por lo tanto, bueno, eu quería despois explicalo, pero unha vez que a señora Lourdes, señora García Pose, con pouco criterio, pois fa mención a eso un pouco por explicar ao resto de a xente, porque os grupos
xa o sabían, pero cando menos a que nos está escoitando a prensa, pois un pouco por situar, lógicamente, digamos, os ámbitos no que debía sustanciarse o debate. A partir de aí, lógicamente, cada grupo fai, lógicamente, o que considera oportuno e nada. Señor Chou. Sí, bueno, aquí tenemos el problema del imperativo legal, como dice nuestra compañera Rosa, pero también hay una cosa que se llama corporencia política, que también es otra. Entonces nosotros desde el principio dijimos que éramos partidarios de que este servicio sería cubierto por medio de una oferta pública. Y por coherencia política os vamos a ayudar. Gracias. Gracias, señor García. Boas noites, gracias, señor alcalde. Boas noites a todos os concelleiros e as persoas que hoxe nos acompañan aquí. O Grupo Municipal Socialista vai a ser coherente co que votou o 29 de febreiro cando se trouxo este asunto aquí ao pleno. Por lo tanto, vai a votar en contra. E vai a votar en contra despois de coñecer que a empresa adjudicataria, a empresa Axiña, ten unha serie de problemas no Concello de Cee e no Concello de Arteixo. Por lo tanto, nos o que estamos é porque este servicio de monitorado sea municipal. Por lo tanto, o Grupo Municipal Socialista vai a votar en contra. E nos preguntamos unha cousa, señor alcalde. Por que no Axuntamento de Ribeira non se fai unha gestión directa dos servicios? En outros concellos, cerca de nós, en Outes, en Boiro, en Porto do Son, pois, se non todos, parte dos servicios gestionaos directamente o concello. Por lo tanto, non entendemos isto. Hai que pensar que os beneficios que se vai a levar esta empresa podían quedar nas arcas do noso concello. Por lo tanto, iso é para cubrir servicios ou necesidades que ten o noso concello. Digo e repito, por que razón no noso concello todos os servicios están privatizados, os levan a empresas privadas. A empresa privada, pois, lógicamente, ten un beneficio dun 10, dun 15 ou dun 20%. Eses cartos podían quedar no concello. Neste caso do monitorado, hai unha cousa todavía mellor. Hai o siguiente, que os traballadores do concello son conocidos de sobra a súa cualificación técnica, a súa responsabilidade. Por lo tanto, insistimos, nós, o Grupo Municipal Socialista, vai a votar en contra disto. Gracias. Non, só aclarar unha cousa. O porqué non son traballadores do Concello, son traballadores do Club de Natación. Se o Concello optara, cousa dubidosa legalmente no seu momento, que non optou por eso, hubiera optado por eso, xa xente iba directamente á calle. Directamente á calle. Xa foi a razón que nos levou a algún a decir, se nós temos o mando sobre a gestión, sobre o que ali van a facer, e o único que facemos é que a intermediación, en vez de que o contratador sea o Concello, sea unha empresa, nos parece a mellor solución para que todos aqueles traballadores que quixeran, pois puderan seguir. Pero, repito, esa non é hoxe a discusión. Esa foi no seu momento e, bueno, se queren discutirla de novo, discutimos, pero a razón foi pura e simplemente esa. De todas formas, cando vostede fala de privatización deste Concello, non sei en cal goberna o Partido Socialista ahora, que non goberna moito, pero me digan cal ten o Concello de Ribeira que non ten o Partido Socialista. Non, digo que en concellos que goberna o seu partido, senón aquel como é Noutes, teñen todos os servicios gestión directa. Pero claro, é que eu tamén o podía hacer un exemplo. Pero eu lle quero decir do seu mismo partido. Pero mire unha cousa, é que o noso, o que é o personal, ten unha empresa en vez do Concello, pero toda a gestión e dirección e cobro e taxas e todo o que é a piscina o dirige o Concello de Ribeira. É o único. Nós lle decimos aos monitores a que hora teñen que vir, cales son os cursos que ten que dar, a que hora ten que traballar. O único que é que na súa nómina, en vez de poner Concello de Ribeira, pon Esprobade ou como se chama a súa empresa. Pero eu volvo a repetir, vostede mire todos os concellos de todos os signos e me di cantas piscinas municipales están con gestión directa.
E se me encontra 5 en Galicia, igual cambio de opinión, porque as mareas saben que suben e baixan, non? E hai mareas por aí. Temos aquí ao lado un partido que tamén ten marea, tamén vai para arriba e vai para baixo. Me dirá usted, se cando Viacua lle diga que non, eso o colle o Concello ou sale a concesión. Eu xa lle digo ahora mismo. Os seus compañeiros, o alcalde do Son, que os vai a... Porque acaba de... Non, é que non abreu. É que non ten personal. Pero que nós tiñamos ali... Pero, señor García, nós tiñamos ali 8 personas traballando. Eu si fago gestión directa para empezar, voto a esas 8 personas. E a piscina de Ribeira é unha piscina nestes momentos rentable. E se é rentable é porque a xente está contenta co servicio. E se está contenta co servicio, porque está contenta con ese personal. Ca opción que escollemos, ese personal sigue. Se non seguiras, igual a piscina, pois temos gestión directa, pero ten pérdidas. En este momento a piscina non ten pérdidas. Entonces, lle quero decir, cada concello opta o mellor para eles. O Concello do Son non abriu a piscina, por lo tanto, pode optar por calqueira das opcións que queiran. Pero, xa mo dirá vostede, eu son tranquilo, como os mexicanos esos que teñen o sombreiro ali, e dentro de pouco me di, a ver se teñen xestión directa a todos esos concellos. Vale? E o día cando me encontre 5 concellos con gestión directa, igual digo que é máis rentable para os concellos. Mientras lo que tu vecino haga, normalmente por maioría suele ser o mellor. Señor Pérez Barra, a ver se nos centramos no tema ou se non volvemos a falar do mesmo, que sempre é posible. Ven a falar. Gracias. Ben, pois desde o BNG reiteramos que o noso compromiso de traballo en defensa dos servizos públicos, xa que logo nos rexeitamos calquera intento de privatización tal e como aquí se pretende facer. Por unha vez, había a oportunidade de sacar as prazas a concurso público. Lembro que serían máis de 10 prazas nas que podería optar toda aquela persoa que quixese. Desde aí moitos anos, o persoal da piscina estivo nunha situación irregular, na que a intervención, os servizos de intervención, poñían os reparos á hora de proceder ao pago dos seus salarios. Reparos que o alcalde levantaba unha e outra vez sen ningún problema, porque a lei así o permite. O BNG defende que o monitorado deportivo deste concello ten que ser público, convocando unha oferta pública de emprego na que todas as persoas interesadas pudesen participar, mas mediante unha convocatoria igualitaria en capacidade e méritos. Esta privatización entendemos que será máis cara que prestar un servizo mediante persoal público. O goberno do PP vai gastar máis de 1 millón de euros cando sabe que a proposta feita polo Bloque é máis económica para as arcas públicas, blinda os servizos públicos dese complexo deportivo e está avalada, ademais, polos servizos xurídicos, tanto da Deputación da Coruña, os cales foron inquiridos, e tamén co informe do secretario municipal na que di que esta proposta é viável. É unha cuestión de vontade e ideoloxía política, xa que logo podemos crear máis de 10 postos de emprego público ou podemos non facelo. O segundo, a lei de bases de réximo local avala que este servizo é esencial nos concellos de máis de 20.000 habitantes, algo que nos atañe. Tanto o que equipara a protección civil, o alumeado, servizos sociais, recollida de lixo, cemiterios, etc. Por lo tanto, a postura do Bloque segue sendo a mesma e seguimos apostando por un persoal 100% público, por unha xestión pública e non queremos que se lle subrogue a ningunha empresa. Por tanto, o noso voto vai a ser coherente co que fixemos anteriormente e máis nada, moitas grazas. Gracias. Simplemente decir unha cousa, o alcalde pode levantar os reparos suspensivos, que tamén me pode vir o Consello de Contas e me di, oiga, usted xa leva 5 anos, señor alcalde, levantando reparos suspensivos para que leve ese beneficio sea o club de natación. Por lo tanto, usted está prevaricando e sabe para onde van os prevaricadores. Por eso eu fixen eso, senón xa lle digo eu que a miña opción sería que seguira o club de natación, porque quen leva o servicio vai non levar unha empresa, pero o club de natación tampouco é o concello. E, por lo tanto, digamos que tampouco, con respecto ao que di vostede de encarecer, prácticamente non vai a encarecer, porque saben que, si é verdad que o convenio de monitor é diferente que o que lle viñan pagando, que era o de espectáculos, que era máis alto. Por lo tanto, tampouco se van a incrementar moito. A final de ano, pois lle daremos os datos,
Pero bueno, dito eso, eu creo que está suficientemente debatido a postura de todos os grupos, pasamos directamente á votación do mismo. Votos a favor do dito pola mesa de contratación, 9, en contra, 9, abstencións, 2. Entonces, hai que volver a votar. En segunda, al haber empate, entonces ahora empezamos al revés. Votos en contra. Outra vez 9, me dan. Abstencións. Outra vez 2, me dan. Entonces, votos a favor. Pois 9. En este caso, habendo por segunda vez empate, pois o voto de calidade o alcalde racha ese empate e lle damos a proposta da mesa de contratación. O último punto ten que ver co que foi, e volvemos a dar, porque ao bloque que gusta moito que yo tengo, non sei se leva medio ambiente na Diputación, pero vamos a dar a gracia tamén á Diputación porque sacou un plan de medio ambiente, que é un plan no que o Concello de Ribeira pois pode acadar a cifra de 35.088,84 euros. Entonces a obra que se pretende é unha adecuación do Parque de Pedra Pateira, que tamén foi aprobado en pleno no seu momento a mellora, e a obra que proponemos. Se algún grupo quer intervir, pois pasamos directamente á votación. Voto a favor da ratificación do acordo da Xunta de Goberno coa aprobación do Plan Provincial de Medio Ambiente de 2016, votos a favor. Pois unanimidade. Gracias a todos os presentes e levantamos a sesión. Moitas gracias.